Un, dos, tres, catro, cantas pernas ten o gato? Benvidos a Todo Mal, o programa que almorza 15 minutos antes de comer, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar algo enorme e falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Que tal? Eu moi ben, era un dato personal, porque eu normalmente non almorzo, sempre como. Non almorzas? Eu sí. Eu almorzo, gostame moito isto de levantarme, vou dicir unha cousa, vou exagerar, ás 12:30, porque normalmente levántome máis tarde. Entón, levántome ás 12:30 da mañán, almorzo e despois xo como. Eso é precioso. Así todo xunto. É todo xunto. É total vai para o mesmo sitio, que merda. Cal é a diferencia? Que en vez de chamarlle almorzo, chamaslle brunch. Sí, pero digo... O brunch é o que empata o almorzo ca comida, non? Eu, por exemplo, empatar o Ou o sea, eso entendín é un malo Be concepto. quiet! Atende. Eu, por exemplo, chamo empatar o almorzo ca comida. Cando vas o sábado, tomas unhas traviesas Sí. e depois levantaste o domingo ás 2 e xa almorzas callos. Porque é o que hai, para comer. Eu sei o que lle chamo empatar o almorzo ca comida. No, eu almorzo e despois como. E cal é a diferencia? Coño, que estou che dicindo, unha cousa é almorzar, outra cousa é facer un brunch. Ou entendín o malo concepto brunch e non é iso. Pero vamos a ver, se eu estou... Brunch non é que almorzas e despois comes. Non é iso, porque senón non me interesa. Por exemplo, o meu pai, que se levanta e dalle a fama ás 12:30 e vai comer a 1 e ás 12:30 come un chourizo, eso é brunch. Sí. Ah, pois meu pai fai Según brunch. eu entendo o brunch, sí. E ti é o que faz? Eu é o que fago. Ou non é iso? Non é iso? Non sei. É ti que me estás contando esta movida. Eu que carallo sei. Pon algo para que me lavo la contraria. O que me quería referir é a alimentación é distinta. Hai uns produtos que son almorzables e outros que son comibles. Por exemplo, eu, para min, produtos de almorzo, Choco Crispies, galletas, colacao, café... Pareceme moi interesante que me fagas esta pregunta, porque non teño nin puta idea. Non, me si, a ver, almorzar, a diferencia de almorzar é comer, aínda que sea... Imagínate, ti podes almorzar ás 2 da tarde, pero por que lle chamas almorzo? Porque lle metes aguacate, Ah. por exemplo. Ou porque lle metes un brownie, por exemplo. Ai, entón eu a veces almorzo ás 6 da tarde. Porque... Ou porque lle metes un açaí bowl. Que? Açaí bowl. Parece un luchador da UFC. Ilia Topuria contra Açaí Bowl. Açaí... Hostia limpia. Açaí bowl é un cuenco de yogur con cousas de toda a vida. Ah, vale. Vale, o que pasa é que chaman así os modernos para cobrarlle 11 euros. Que botan fai moita gracia que botades o yogur nun bol. Non, home. Que o yogur xa ven nun recipiente que é para comer nel. Porque- Pero má finura, hai que botalo, que che quede un pouco aí Porque cargote. a movida dos modernos. Os modernos pasan máis traballo para todo. Ah, sí. Claro, por exemplo, unha persona normal pon uns pantalóns. Que fai un moderno? Pon uns pantalóns e remangos. Pasa máis traballo. É o mismo pasando máis traballo. En vez de almorzar un yogur no yogur de Danone de toda a vida, bota o yogur nun bowl. E iso xa é moderno. Ser moderno é pasar máis traballo facendo a mesma porquería. Entonces, por exemplo, si vas pañar a leira en vez de desbrozadora vas con fouce de man, moderno. Moderno, porque ahora o moderno justo o antigo. Entonces, moderno. Entonces, si... Por exemplo, ao moderno justo lle moito poñer un xersei confeccionado por si mismo. Como si fora unha señora del siglo XIX. Claro, que diste... Por qué? Máis traballo é a mesma merda, porque ainda por riba é máis feo. Diña, ai, pero fixo eu, xa se nota, xa. Entonces, si... Sabes, miña prima unha vez regaloume un vaso de cerámica que fixo no taller de cerámica, porque ela é unha moderna da Coruña. E trouxeme un vaso de cerámica feito por si mesma. É como super moderno. No taller de cerámica é onde arreglan a cerámica. Cambianlle o aceite. No, ti vas ali e pagas 180 euros porque che enseñen a amasar barro. Non che contei nunca isto. Vamos a ver.
pasar para recoller e facerlles Bueno, que teñen que enseñar. é unha cousa para desde a corte de todo mal para o mundo. Vou explicar o que é o que fan os modernos. Vale. Porque hai moita xente que non está... O programa non me ir deste por cierto. Non iba a ir deste, pero... Bueno, non sabíamos do que iba a ir porque estaba... Dale. Bueno, non iba a ir deste, pero era así. Vamos explicar desde a corte de todo mal para o mundo de que van os modernos. Como funcionan De os que van? modernos. Ti, o moderno ahora vai a talleres. O moderno gustalle moito o taller. Aguanten talleres! É un meme que quen veu ríese, quen non. Entonces pagan 180 euros por ir a un taller, por exemplo, de cerámica. Entón ti chegas ali ao teu taller, que dura varios días, normalmente cadra en fin de semana nas horas boas. Por exemplo, un sábado ás 8 da tarde que podías estar a mojitos e estar na merda do taller. E ti vas ali, enseñanche a moldear o barro, e despois deixan ali o vaso, e dicho tipo, de que color queres que o pinte? Me cago en día, se estou aquí, é para pintalo eu. Pois non, pintacho o tipo e dacho xa despois de metelo ao forno. Porque falle falta 1000 horas de forno aos putos vasos. Entón, miña prima foi a un taller de cerámica, trouxome un vaso e dixo, tama, un vaso que fixen eu con todo o meu amor e con 180 euros que paguei no taller. E dixenlle, moi ben, vou non meter no lavavajillas. Ai, non, para lavavajillas non vale. E dixo, bueno, pues entonces vou facer un café, vou non meter no microondas. Ai, non, para microondas non vale. E dixo, bueno, pues entonces vou beber un pouco de auga. Ai, non, pa auga non vale. Me cago en Dios, pero que hostia fixeste no puto taller, joder. Bueno, pois teño aí disposición para mirar pel, pero mira despacio. que non é moi... Estas cousas están pasando. Están pasando, e non se fala desto. Están pagando por traballar. Están pagando por traballar, e depois... Son como os presentadores da Calleja. E depois non sirve absolutamente para nada. De que máis hai talleres? Pois mira, hai de crochet, que é como... Que é crochet? Un golpe de museo? No, ese é crunch. No. Crunch era un chocolate que estaba Uns bueno. cereales. Sin se vendo crunch. Por favor, miradme ese tema. É verdad? Eso estaba bueno. Estaba buenísimo. Un arroz inflado. Inflado, puñeme un como crunch para diante va atrás. Sempre viña miña nai e dicía, onde vai a tableta de crunch? E eu puñeme... Tableta? No, eran cereales. No, viña un chunha tableta de crunch, casi xa era un Ai, eu espectáculo. comía un cereales, tú. No, e era unha tableta chiquitísima. E eu comía un anaquiño. E non viñan as onzas normales, viñan como un... Hostia, un chocolate en tableta non comín E nunca. trúmbala iba de crunch nun Foi esa época día. na que pesaches 180 kilos. No, nesa época que estaba delgado, porque eu consumía. Empecé a engordar cando non me moví do sillo. Do sillo. Do sillón. Pois mira, de que máis hai talleres? Que dixía, de crochet. O crochet, para que me entendades... Xa sei o que é. Que? É calcetar gordo. Eu chamaríalle calcetar mal. Porque che entra o aire polos buratos. Entonces disme ti, para que queres o crochet? Se che entra o aire polos buratos, de que che sirve? De nada. Pero ves que lle gusta o moderno. O sea, o que facía a miña nai de cas largas, non ganchillo, que é cas que teñen o gancho, sino cas largas, calcetar, eso, calcetar. Pero con máis hueco, con máis aire, con aire polo medio. O sea, que se faz un top e ves chupezón. Eso é calcetar. É quilicua. No, eso é crochet. Crochet. É quilicua. E para que sirve o crochet? Para que os modernos... Para bolsos. Non, Para serve. bolsos de Non, crochet. porque metes un boli e colas e che polos buratos. Entonces, para que serve? Para que os modernos teñan a donde ir no fin de semana pagando. Por qué? Outra cousa que lle pasa moito aos modernos, porque preferen meter cartos nos talleres que ir de brunch ou que ir de cañas, porque joden máis cartos en cañas que indo ao taller. No. Como non? No. Ai, iso é o que lle pasa a miña prima. Eu creo que o moderno vai a talleres para facer tempo hasta que sea a hora moderna de ir tomar algo. Quilicua, outra vez? Moi ben falado. Porque hai unha hora que, como que... Podo dicir unha cousa fora de todo o que estamos falando? Que? Por que te pintaches os labios con aceite? Porque é moderno e fun a un taller de automaquillaxe. Moi ben. E dixeronme, sabes que é moi bo e moi barato? O aceite para o labio. E dixe, vamos poñer en práctica. E aparte vou botar do de coche. Entón dixen eu. brilla.
Entón dixen eu, pois xa que paguei 180 euros polo taller de automaquillaje, talleres de automaquillaje. Pero eso sí. Existen os talleres de automaquillaje que diste, home, en principio non vou levar unha señora ou un señor para a miña casa. No, pareceme ben, non é o mismo facer as cousas aos outros que o mismo. Meu pai, por exemplo, non me sabe facer o nudo da corbata. Faino nel e depois pásamo. Pois mira, isto é o mesmo. Si, son inútil, non sei facer o nudo da corbata. Pues bueno, claro. pero que... Pues por exemplo, non é o mismo facer tapera que facer a outro. Costa moitísimo máis traballo. Pero bueno, pintar os labios é o mesmo tal que tal. No, non é o mesmo, de verdad. Xa probastes? Sí. Bueno. Facer as cousas noutros é máis complicado. Aparte, eu poñome máis nervioso por demais que para mí mesmo. Porque che están respirando así na cara, dá un asco. No, pero ti, por exemplo, ti tes Cando lle tens que pintar o ollo a alguén, está che respirando na cara, me cago, me falta respiración un pouco, E o joder. mío como un parado. Ya ti non che pasa que lle tens que facer algo para alguén e ponte máis nervioso que xa para ti mesmo. Porque xa para ti mesmo é como, isto vale, van así. Sí, sí. Pero xa para outro... É verdad. Bueno, Que ibas contar antes do taller de automaquillaje que por eso levo así os labios. Bueno, en fin, iso é o tema, os modernos. É un tema que desacache ti dos huevos. No, sacámoslo, non sei por qué, polo de almorzar e o brunch, non sei que. Bueno, total. Entón que fai un moderno? Levántase, vai de brunch, gasta cartos. Despois queda para comer un vegano, gasta cartos. Despois vai a un taller, gasta cartos. E pois pola noite toma uns cócteles como el Moscow Mule, que gasta un montón de cartos. Claro. Pois me sei que os modernos que son ricos. Pois posiblemente. Ai, joder, outra cosa a que non podo acceder por culpa da miña flaqueza económica. Tenéme que quedar... E ti pensabas que non podías ser moderno porque eras burrísimo e que tiñas un gusto Claro. noxento para a moda, e non, tamén é cuestión económica. É económico. Mira ti. Que, por certo, os modernos tamén van a comprar a tendas de segunda manga roupa. Correcto. E eu veixos aí que van con chaquetas de chándal dos 80, con chupas de coiro dos 90, e eu que me pregunto é, e agora os yonkis que van desnudos pola calle? Porque si esta xente ya anda jodendo a roupa que levaban eles. Sí, pero claro, sabes que pasa? Que está moi ben o da roupa vintage, de segunda manga e todo iso, pero que claro, eu outro día fixen unha actividade que me gusta moito, que é ir á feira, a Padrón, o domingo, e vin exactamente a mesma roupa que hai nas tendas de segunda manga. Sí, pero... Entonces, é máis barata. Entón, en realidad, o que están facendo os modernos é ir a tendas vintage, onde a roupa é 3 veces máis caras que no mercado é igual de fea. Porque o que fan os do mercadillo, que é que están a la última de la moda. E viron que se poñía de moda a roupa de segunda manga e dixeron, hostia, eu teño un almacén desta sin vender a moreas, vou sacar os chandas das raquetas, vou nos poñer a vender e vou me forrar. Bueno, eu creo que os tiñen a vender desde hai 80 anos e ahora que adrolle que se volveu a poñer de moda, pero bueno, pode ser tamén. Nunca lle voltes unha manga a ninguén, tía. Bueno, iso, que no mercado hai moitísima roupa da que está de moda. Chega, que idea ao mercadillo. Un día hai de facer un vídeo de modernos no Instagram. Modernos polo mercadillo de Padrón. Modernos polo mercadillo de Portugal. É que máis os modernos, ti. Claro. A ti eres moderna. Sí. Como hai eso de la pija e la kinky, podíamos ser la moderna e el sifilítico. Por ejemplo. Oh, me gusta muchísimo. Quen é o sifilítico, por certo? É o muñeco. Ah, vale. Vale, bueno, queres me contar que tal estás? Ou porque agora podemos empezar o programa, agora despois desta. Estou contentísimo. Amor. Pasou unha cousa destas que te cambian la vida, que te poñen feliz el 100% xa para meses. Fixo tú a nai cocido de comer hoxe. Non, a veces pasa cada 2 días na miña casa cocido no inverno, vale. É unha constante. Vale, entón. A veces miña nai ven con 2 bandeixas e di, non sei cales son as sobras e cales é o que acabo de facer. Mirade vos, porque eu estaba tanto cocido que pasou unha cousa. Que pasou? Xuntei no comunio a Iago Aspas, Lewandowski e Lamine Yamal. Pudestes compralos? Toma aí ya! Non me jodes. El mejor del mundo. Comprache Son Florentino Pérez, pero pagando ya Hacienda. Que sé? Pero sí, tes todo ese Tengo equipo. a todos os mejores en el comunio, voume follar aos outros todos, vanse joder. E ao mellor perdo, pero perdo como un jeque. Moi ben. Cando hai dinero... Isto, escoito unha cousa. Iso, en verdad, vale de algo na vida normal. Sí, cambia a actitud. Sí. Chicas heterosexuales, se tendes un mozo e de repente está triste, preguntadelle, vai chegar no comunio? Suele vir dai a tristeza. Porque é un couso no que compites contra os amigos. E canto máis cercano eres, máis che jode perder. Entón, cos amigos jodeche moitísimo. Non te acordas cando eras neno e xogabas con teu irmán e se perdías, jodías, ¡ay, Dios! E daballe de hostias. Bueno, sí. Eu que era pequeno levaba ao final, eu. Pois o comunio é unha competición entre amigos. Teríamos que explicar o que é. Me explica o que é o comunio, por si acaso.
Bueno, é un xogo super divertidísimo. Bueno, depende para quen lle preguntes. No que ti tens que montar o teu equipo de fútbol e vas comprando xogadores e tes un equipo de fútbol que son os xogadores reales e según o fajan eses xogadores na vida real danlle unha puntuación. Que si que tes máis puntos ganas e tes menos puntos perdes. Entonces depois hai unhas ligas, pois teus coleguitas e a ver quen gana e a ver quen perde. E hai auténticos dramas. Se rompieron amistades. Amistades. Mira, eu vou te poñer un exemplo, por exemplo, ti imagínate, o teu mellor amigo ganache no comunio. Perdonaslle máis iso ou que se ligue ca tua moza? Que é o que nunca lle perdonarías? Que che ganaste no comunio o teu mellor amigo ou que se ligue ca tua parella? Se me fixo clausulazo, o do comunio joder Que é máis. clausurazo? Que lle podes joder aos outros un xogador Ostras. por cartos aí en plan, ese que che está puntuando tamén, pa, pa, pa. Eso é feísimo. E a ver, polo menos se che zumba a hembra, polo menos el disfrutou. Xa. Pero un no comunio que disfrutes ese. Joder, Joder por che. joder. Bueno, ao final é joder, en todo caso. Bueno, pois moi ben, despois disto estás contento porque che vai no comunio. Buah, vai-me con un tiro, chaval. Moi ben, E aparte temos un que gana sempre e teño unhas ganas de derrotalo. Buah. moi ben, moi ben. Sabes que a miña vida é Super como a do rapaz de 14 anos. super ajetreada. Cousas sencillas vanme moi feliz. Xa vexo, moi Un ben. sencillo comunio, Moi ben, moi un ben. sencillo Ferrari, un sencillo Euromillón. Moi ben. No Euromillón dan 120 millóns de euros. Vale. Que exageración é iso. Hai necesidades. Eu sí. Reparte de 20 en 20. No. Ah, ti estás a favor disso? De que unha persona estea super feliz, mellor que 6 estean bastante felices. Depende, se é que está super feliz un eu sí. Todo depende, é moi... Pois eu estou moi mal, xa que preguntas, estou fatal. A verdade é que sí. Non me jodas que che ficharon a la miña mal por clausulazo. Estou moi mal, porque, bueno, non sei se os nosos ointes o saben, pero eu creo que sí, comezamos a estar pola semana na Radio Galega, polas mañás. Na Radio Galega. Na Radio Galega. Na pública. Somos prácticamente funcionarios. Prácticamente, pero sin todos os beneficios e sin o sueldo dos funcionarios. Só nos falta a plaza, os sueldos, as vacacións, os horarios e o non traballar. É verdad. Pero o resto funcionario. Entonces imos de luns a venres á Radio Galega, á bola extra, do Galicia por diante, moitos datos. De 12 a 1. De 12 a 1. E que pasou? Que é moi divertido, está genial, moi ben, jiji, jaja, pero, Hai unha cousa antes de que dixas a tragedia. home, non podes anotalo para despois. No, é que nos podedes chamar ali. Home, pero a ver se nos van vacilar. E poden nos mandar mensajes e que entran Pero que sean mensaxes bonitas, que vale? entran mensaxes e chamadas. É verdade. Porque a mí estamos falando dun tema de as filloas, a ti como che gustan e que podedes chamar e dar a vosa opinión. Aquí hai poucos programas nos que podes chamar e dar a opinión. Sí, é verdade. Bueno, aquí sempre... Aquí non, aquí falamos nós e nosotros, Bueno, pero nosotros. depois vemos moitos comentarios da xente, verdade, así. despois lemos un par. Despois lemos un par deles. Pero bueno, quero dicir que, claro, o que dis ti que pode... Marcos. O que dis ti, chaval? Que pode chamar a xente, pode mandar mensaxes de audio e tal. E que pasou? Que me cancelaron. A primeira semana. A primeira semana que estamos El primerito día. Igual a xente non sabe o que é cancelar. É que hai unha persona que che insulta. Creo que non Non, é non é ese. iso. No. Ah, pois entón non me cancelaron. Eso sería hatear, creo. No, tampouco me insultaron. É Pero peor bueno, que o insulto, na miña primeira... É peor que te cancelen que te insulten. Pero na miña primeira semana na radio pública xa tuve unha persoa enfadada comigo. Creo que foran dúas. Dúas. Porque pois outro chamou en plan, hai que respetar a xente. Dúas personas. Enfadei a dúas persoas na miña primeira semana Perdona. na radio pública. Dúas chamaron. Seguramente houve máis que estaban traballando e non puderon chamar. Bueno, pois houve moitas persoas que xa enfadei na miña primeira semana na radio pública. E estou tremendamente... Como é a palabra? Triste. No. Acaecida. No. Sarandonga. No. Estou moi... Como se di isto de que... Que che suda bastante os huevos. Eso! Eso mesmo. Porque, claro, eu non... Quero dicir, eu moitas veces, claro, non todo mal, falamos do que nos sale dos huevazos peludos. Hable por usted, señorita. Pero, claro, cando falas nun sitio máis, máis aberto para máis xente de outra idade e todo o rollo, pois, bueno, tes un pouquiño máis de ollo que as cousas que dis.
Que pasa? Que eu parece ser que non tuve todo o cuidado que había que ter. Home, que foi un tema que eu foi. nunca pensei que xeraría polémica. Entón falei mal dunha cousa que eu non contaba que fora a haber haters. No, Comigo, haters comigo. O que non contabas é que houbera fans desa cousa. Claro, entonces eu o que fixen foi dicir, non sei por qué, a conto de que. Seguro que queres repetir isto e volver á tragedia. Sí, Adelante. quero volver á tragedia. Quero volver, porque a mí gustan meus recuerdos de Vietnam. Entonces, o que dixen foi que había que prohibir as panxoliñas. Ai, Dios mío. Entonces, non ese mismo día, senón ao día seguinte, Que hai máis rencor. Que hai máis rencor, Porque ti no quente do momento vale, pero... Unha persoa moi enfadada dixo, esa colaboradora, como se fora eu, Terelo. Como se fora unha cualquiera. Por lo menos que dixera esa copresentadora. Claro, esa colaboradora non me costaba nada dicir o nombre ou chamarme o que sei, pelirroja. Calcar É que é na cousa. radio. Bueno, la chica de la voz preciosa. Un adjetivo, joder. Bueno, pois esa colaboradora que se informe que as panxoliñas non sei o que dixo, a tope. O tipo dixo, o acento gallego está moi ben. Sí. Que foi algo que... Claro, entonces, bueno... Pero hai que ter un pouco máis de cuidado. Que as panxoliñas. Que as panxoliñas son cultura. E ademais dixo que, ojo a esta, isto escoitan os nenos. Dixo que os coiten os nenos. Sí! Ai, pero eso será por cando falei a mellor de follar ou así. No, sí, vale. polas panxoliñas, Polas panxoliñas. Isto escoitan O sea, os nenos. nenos poden Hai que escoitar ter- falar de enfermedades venéreas, pero de falar mal das panxoliñas, non? No, claro. Vale. Dijo eu para irme mentalizando para o próximo día. Mentaliza. Eu o que quero é aprender. É que os nenos agora follan desde bastante... Claro, pero pequenos. escoitando panxoliñas. Claro. Claro. Entonces, vale, que eu quero me informar para non volver a cometer estes erros. Entonces, bueno, eu o que fixen foi con toda a miña educación. Que? Teño que dicir o que pasou. Home, non, ten que contar a tua vida, eso non te vio, agarra fora. Bueno, eu con todos os meus respetos e a miña educación pedín disculpas a toda Galicia por haber dito esas palabras e dixen que efectivamente non había que prohibir as panxoliñas, senón que había que matar a todos os que facían panxoliñas. Eu creo que con isto quedou tan zanjado. Pero fuches inteligente que dixeches o venres que o día seguinte non ibas, e entón Claro. así quedou tipo rabeando na casa. Vivo con medo a que volva a chamar para a semana que ven. Pero bueno, problemas de la Carla del futuro. Entonces, bueno, en esas estamos. Entonces, nada, eso, que esperando a próxima vez que volva a cagala sin saber por qué. Porque foi unha forma de cagala que eu non contaba. Estás nun programa con telejaitas e chamaron para protestar por ti. Manda carallo, Son un genio, macho. Increíble. Bueno, e esa foi a miña semana, entonces isto, bueno, Bueno, non te preocupes. non me vai pasar nada. Vanme meter na cárcel dos idiotas. Vas ir para Telecinco. Bueno, esperemos que non haxa represalia. Eu, de verdade, xuro polo máis sagrado que nunca pensei que alguén chamara para dicir non se meter cas panxoliñas. É que sea como dicir, non faga chistes da Guardia Civil. Entón que non queda. As panxoliñas da Guardia Civil, dos funcionarios, eso é unha cousa que hasta eles mesmos se fan bromas. É dicir, o que escribe panxoliñas está, puta mierda que jaja. Beben e beben e vuelven a beber. Has de ver como lle rampa a cabeza isto a unha persona durante todo o día. 8 horas de panxoliñas no No, galo. e aparte eu que o fago con conocimiento, porque eu tuve unha época da miña vida que non me gusta recordar, porque foi unha época moi triste, que eu, isto nunca o contei, cuidaba nenos en Nadal. Hostia. Eu tuve unha época da miña vida que cuidaba nenos en Nadal. E non o digo porque estea mal, sino porque eu non me gustan os nenos. Nin o Nadal. Nadal. Entonces, Moito menos cuidar. é moito menos cuidar a ninguén, xa eu malamente me cuido a mí mesma, entonces, claro, estaba nunhas actividades con nenos en Nadal, toda a puta tarde, cada tiro el burrito sabanero, que non é unha broma. El puto burrito sabanero, todo el burrito sabanero, que donde é a sabana? Donde son os sabaneros? De onde son os sabaneros? Das sábanas. De onde Era un ven ese burrito. burrito para ser sabanero, joder? O burrito sabanero será que vende sábanas? O burrito sabanero é un portugués dos que vai polas aldeas vendendo sábanas como aquel que timou a meu pai co edredón.
Ou hai un burro na sabana e ven porque é sabanero. Eu non entendo nada. E ainda por riba non teñen sentido. Entonces a min esa canción deixoume traumatizada completamente. Non, é que sabes o que pasa ademais, que o que estás dicindo estou me dando conta. Que as panxoliñas xa son repetitivas en sí mismas. Entón, se as coitar 3 veces seguidas, explota a cabeza. Porque non é como unha canción de rap que vai toda seguida e que, sabes, non? Sí, Son sí, sempre sí. beben e vuelven a beber e beben e vuelven a beber e cando acabou 3 minutos de beben e beben, Outra vez. bomba outra vez. Beben e beben. Que dis ti? Que acaba que dis ti? Que estaban facendo los peces en el río? Xa non me acordo. E bueno, e iso foi o que pasou. Entón estou tremendamente preocupada pola miña próxima aparición na radio, porque teño medo a que haxa un scratch. Un scratch. Que non sei o que é, pero suena moi fuerte. Scratch. Un scratch é cando che scratchan o coche. Sí, Non? Bueno, un topetazo. pois eso. Pero nada, bueno, seguiremos informando. Vale. Vale, dicíamos que na radio pode xente chamar... Na Radio Galega, Na Radio Galega. Na Porque Radio... podía ser 40 principal. Sí, bueno, pero iso para outro día. Ou en la cadena SER. Tamén, pero de momento non. Ou en Radio María. Aí non dixo das paixoliñas. Seguro que lle fai máis gracia que este señor. Sí. Bueno, entonces, aquí non poñemos audios, bueno, de momento, pero nin chamadas, pero lemos os comentarios da xente. Entonces, vamos a ler un par de comentarios porque a semana pasada, ia decir, ou no último programa, falabas ti dos mozos da Arousa, de que dicías ti que son como uns heróis para as nais e que tua nai case che mata por meterte con eles. Sí. Bueno, pois temos Así aquí... aí, Sí, no, Non eso non sei vai que cambiar, ocurre. eso non vai cambiar. Hai aquí unha mensaxe dunha seguidora nosa, dunha chicorita que se chama Ceci Iglesias, que di: creo que sí, quérennos máis que a nós. Miña nai ten unha foto con eles na habitación que viñeron dar o pregón das festas. Pobre de ti como os critiques. Pareceme maravilloso ter a foto dos mozos da Arousa na habitación. Na habitación. Na habitación. E seguro que ten na mesita de noche e todas as noites. Estaría ben que nós se puxáramos no sitio onde está a foto da miña comunión, a mellor aí como se foran os reis de España. Pero unha foto Sabes? desta señora. A de señora. Pero vai moita gracia verlos aí aos tres como se foran, sabes, sabes, un presidente ou algo así. Se a chicorita nos manda a foto dos mozos da Arousa con súa nai, poñémola aquí. Estaría ben. Vale. Mira, vouche ler outras mensaxes porque tamén falábamos de mispicaderos.com, unha páxina que moita xente descubreu gracias a nós. Como che vai ese tema? Bueno, ben. Estás dando uso? Non, porque parece máis do que é. Quero che dir, aparecen moitos sitios, pero en verdade non son, é como... non son moi accesibles, a verdade. No? É cando che, que quero che dir, ti cando estás no momento que necesitas, que te pons? Espera un momento, cariño, que abres o móvil e basta mirar. Tens que ter unha ruta. Vou salir, No, porque vou despois- salir a Ordes, pois collo tal que hai en Ordes, tal. Esas va, cousas xorden nun momento non é bonito, xa ir con... No. Non, porque iso é como a sempre, cando sales de festa e dis ti, wow, xa vou pasar genial, e ao final pásalo de pena. Cando vas sin expectativas é cando pasas ben, isto mesmos. Non hai que levar unha riñonera con un mapa lubricante con dons, un pouco de burundanga, porque sabes así. Bueno, vai non chamar o señor das panxoliñas. Non te metas cos do... Cos do lubricante. Cos do lubricante, que non ten culpa de nada. Bueno, total. Que dixemos que en mispicaderos.com, no centro de Vigo, non había ningún. Entonces, o que vou facer é, vamos a ler unhas mensaxes duns seguidores nosos, duns chicoritas nosos que nos dixeron onde se pode ir en Vigo, que me parece unha información moi útil e moi importante. E vala meter ti en mispicador.com? Non, porque é moito chollo, pero vou mirar en mispicaderos.com se actualizaron. alguén actualizou. Vale. Entonces, vou mirar. Non mirei hasta ahora, vou mirar agora. Que dirás ti, para que sea máis realista. No, porque non me acordou. Vou mirar a ver si está actualizado en mispicaderos.com co centro de... Onde está Vigo? Aquí está. Me cago un día, cada vez... Para. Actualizouse moitísimo. Actualizouse moitísimo. Bueno, increíble. Isto non estaba, Pican calquera. Isto non estaba hai 15 días cando miramos nós para facer o vídeo. Hai moitísimos sitios agora actualizados en mispicaderos.com. De nada, amigo. Ou alguén traballando. Eu dixo que veo o noso vídeo Abel Caballero e dixo, me cago en Dios. Puñéramos a funcionar, como pode ser que Vigo non teña ten que ter de todo Vigo al máximo.
Bueno, vamos a ver, entón. Por exemplo, ao lado da Praza da Estrela, Pero le mellor os comentarios dos chicuritas, que eran máis... leo os comentarios dos chicuritas, Sí. vale, bueno, en Vigo agora está a tope, así me gusta. Gracias, fixaches unha labor social moi importante e isto creo que desgravan Hacienda. Ah, sí. Ou non sei, pero debería. Vale, xente que recomenda sitios para ir de picadero en Vigo. Dicimos nombres. Bueno, porque Son comentarios públicos. Este foi que dixemos, en Vigo non hai ningún tal, e a xente lanzouse en plan, para, que sí que hai, este, como que se sepa. Vale, hai un que é Riximán, que di, en Vigo, no Monte do Castro, cada rúa que o rodea é un picadeiro. No Monte da Guía hai uns cuantos tamén. E no Castelo de San Sebastián, detrás do Concello, tamén, pero nese igual te pode ver a Abel Caballero dentro do despacho. Bueno, Que non se sabe se di como cousa negativa ou positiva. non se sabe. Sabe como en plan, aí va a tener a caballero, se a ti che vai esa movidita. Vale. Quisquillosaki, os nombres, a ver, bueno, esta xente cando dan un email Ai. tamén serán así, en plan, Quisquillosaki, no, con K, a segunda tamén iré, a ver. É bastante bon, porque Pasan moito creo que traballo. hai un pensador económico ou su puta madre que se chama Kiyosaki. Entón fixo a broma de Quisquilloso e Kiyosaki. Esta persona é listo, entón. Sí, é sabe ler. Síguenos a nós, extraño. Bueno. Bueno, Cadararía de ver o vídeo. Estaría vendo a Punset. pois di, salen bien recomendados, non? Claro. Sugerencias. Di Quisquillosaki. En Vigo, un sitio que vai moi ben para algo rápido, se estás por Príncipe, xa dá moitos datos máis concretos. Sitio que está ben para algo rápido se estás por Príncipe, Urzaiz ou Gran Vía, son os provedores do Corte Inglés. Aí non hai control ningún. Non hai control. Non ata a Guardia Civil dicindo, vete, onde va? Bueno, pois aí queda. Despois, di Natalia González Álvarez 8501. Vai falta tanto dato. En Vigo somos de hotel picadero. Gústanos facer as cousas ben nunha cama. Ah. Pero bueno, os hoteles Non se de Vigo corresponde son con que dimos baratos, outros dous, pero... A non ser que diga que son as camas do Corte Inglés. Eso sería na Coruña, nos de Ikea. Di Xosé 1, 2, 3. Cal será a contraseña de Xosé? Di Xosé 1, 2, 3. En Vigo acabou coa intimidade o señor Abel con tanta luz. É certo, é certo. Claro, porque o sexo pide oscuridade. Home, sobre todo se é nunha rúa pública. E despois di aquí o si eu. Pero espera, e se che gusta facelo ca luz encendida, entón veo che ben o de Abel Caballero. Eso sí. Pero bueno, pouca xente lle gusta facelo con a luz encendida, non? A casi, home, ti se lle queres ben a túa parella, prender a luz para foder, non? Habría que facer unha enquisa. Non sei. Chicorita! Xa. Sexo luminoso sí, sexo luminoso no. Non sei que ganaría aí, Non habrá unha enquisa en mispicadores.com. Tiñamos que... A mí gustaríame que mispicadores.com que fose unha publicidade. Non sería bonito que nos patrocinara? Era chulo, verdad? Hashtag publi. Era chulísimo. Bueno, o si eu di. En Vigo está a guía, segunda persona que di isto. Para rezar é o que se tercie. Claro, como non controlo de Vigo, que é unha iglesia. Ah, non sei, antes da Ribes decía que era un monte da guía. Para rezar é o que se tercie, pois, non sei. Pois bueno, aí quedan esas recomendacións para ir a Vigo. Xa, agora a semana que ven, todo o mundo indo de fin de semana a Vigo. Agora, récord de multas por sexo en la calle en Vigo. E sobre todo que hai moitos sitios agora Sí. en pero flipas, Leme unha aí a ver. A ver, mira, por exemplo, hai aquí un que di baños de Vialia, en los baños al lado a donde los tickets de Renfe y en los de al lado del Alcampo. Al lado todo xunto, por cierto. Que non sei se é que son alados, que teñen alas. Non ir follar, xa pasaba no de Lugo. Non follar onde haxa alimentos. Xa follades no Froi de Lugo, xa a guarrada. E di que é unha zona de Curisín, vale? Ah, sí? Sí. Despois aquí hai outra persona que recomenda tamén en Vialia os provedores do Primark. Ideal para los que busquen adrenalina. Jaja, la tía que está vigilando no se entera de nada. Non se entera de nada de que podes follar ou de que... Parking de NPI, que ni puta idea, ¿no? Sí. ¿De qué es?
El baño del parking está muy bien para una follada rápida, pero cuando fui, el de las cámaras se dio cuenta de que estábamos follando dentro y nos dijo que si no teníamos casa. Es decir, hay interrupciones. Pero por lo demás está bastante bien. Se folla bien en el baño y además el lavabo y el váter están separados por una puerta, así que doble de intimidad. Unha reseña moi completa. Sí, faime gracia o das cámaras, en plan, non tendes casa? No, por eso estamos follando nun baño, joder, que te crees? Bueno, hai varios de parques e aquí un que é no Parque do Arenal. De noche no hai ni Dios y entre el parque infantil y los arbustos hay huecos de sobra. Lo único que se puede interrumpir es algún runner trasnochador. Claro, en Vigo hai runners. Hai ranas, claro. En Vigo. Aquí en Douro corredes. Aquí nada, estamos no sofá. Abadía de Nuria. Es un callejón sin salida y al fondo hay un bar con mesas, ideal para ir al volver de fiesta de madrugada porque no te ve ni escucha nadie. Bueno, sendo unha rúa que canche de a mellor. Un bar con mesas, este zumbou na mesa esa. Eu creo que Pasadelle unha balleta dese bar, por favor. Este gostame tamén, edificio xunta. Detrás do edificio da xunta do nadador, a oscuras, sen xente, é ideal para unha mamada rápida de noite. Pero xa tamén non vos metades no que hai que facer. Cada un que faga o que queira, Cada un que queira, carallo. Paga mamada está ben, mas no. Mas faise un pouco sitio. Hostia, para, que aquí hai un que di... El Faro Maldito. Un agradable lugar cerca del mar con un banco ou un muro. Non sabes, ya un banco ou un muro. Debe ser moi alto. Para todos los gustos, pero este sitio oculta un pequeño secreto, muy recomendado por la noche. E cal é? Pues no di. Dios, non sei se é para follar ou para empezar unha aventura. Ostras, que isto é como unha película. Sí. E chegas ali- Oculta un pequeño secreto, E chegas ali, hai un mapa, e con ese mapa vas a buscar un tesouro. que é un condón. Home, xa para mis picaderos. Si, é verdade. Increíble, eh? Tremendo. El Faro Maldito. Wow, é a sinopsis dunha película. Steven Spielberg, sí, señor. Neste caso sería Steven Spielberg. Como son os vigueses que lle dis? Isto é verdade, Os vigueses poden ser os máis nacionalistas de toda Galicia. Tocas Vigo un momento e como se poñen a traballar os cabróns, En mis picaderos non hai de Vigo. O que? Me cago en Dios! E agora debe ser o que máis hai. Tamén che digo, justo lle moito o centro comercial e o parking. Son moi de Pa interior, sí. Home, é que eu creo que iso é un picadero un poquinho decente. Di aquí un, mira. Parking Centro Comercial Alaxe. En mi opinión es el mejor lugar de Vigo para tener intimidad. Mellor que a miña casa, incluso. Después de las 10 se va todo el personal, quedando solo clientes. Después de las 11:30 queda totalmente vacío. Esta persona foi varias veces. Sí, controlan os horarios a xente. Puedes ir en tu coche con tu pareja, ya que la primera hora es gratis. Y hay varias plazas bastante escondidas, nadie te molestará. Otra opción es ir sin coche. Cuidado, esta persona ocurrió. Otra opción es ir sin coche. En el parking de arriba hay una habitación que se puede cerrar. ¿Cómo? En el parking de arriba hay una habitación que se puede cerrar por dentro y en el parking de abajo hay otra. Podrás estar aí con total intimidad como habitación, pero será o do personal que pon solo staff. E o tipo de, hai unha habitación que peche. Como Pois debe ser eso. Bueno, Ou chamalle habitación aos baños. O más sencillo aún. Bueno. Los baños de las dos plantas se cierran, pero algunos se pueden abrir fácilmente con una moneda. Te metes, cierras por dentro y disfrutar sin molestias. Acojonante esta recomendación. Pero este fulano... Oye, digo cosa, cando vas a unha estrella Michelin non podes entripar e iso unha cosa tan detallada, Sí, señor, Parque do Centro Comercial Alaxe. Isto non está me recordando os comentarios de texto que tiñes que facer para a historia. En plan... Este tipo xa non terá cama. Porque sabendo que no Centro Comercial Alaxe pode facer todo o que queira. Hashtag Publi outra vez, parece que... Increíble. Home, Publi, pero non da boa, Non, de paso... Quero dicir, de paso que vas, despois vas, mercas algo, ceas, quero dicir... É como, é como o turismo, que hai veces que o turismo diste, molestan os turistas, pero deixan cartos. Neste caso tamén, molestan a xente que vai ao centro comercial porque van a follar, pero gastan cartos, ao mellor O sea, despois... que se vas a follar pero non gastas cartos no centro comercial, sería eso que damos en chamar un peregrino. Por exemplo, molesta sin gastar, claro. E bueno, aquí din que hai unhas cabinas de cruising tamén, Ajá. en Vigo, moi modernos en Vigo.
Era daqueles que se... Que é iso que ten tantos puntos? É un parque, o que dicían do Monte do Castro. Ah, Entonces, hai aquí bueno, hai varios, claro. Marco incomparable para cubrir a vuestra pareja. hostia, puxo un comentario para reverte. Para cubrir a tu hembra mirando al horizonte. Marco incomparable para cubrir a vuestra pareja, con impresionantes vistas a la ría. Únicos y convenientes, aquí xa puxo convenientes con M e con B, pero bueno. Que cuesta subir andando desde Curro co vinos los visejos a veces acechan que a veces acechan entre los matorrales. Bueno, escribeu ben a primeira frase. Que lle pican os mosquitos. Visejos son mosquitos. Eu creo que quería poñer Non son un vello. bichejos. Eu pensei que eran os vellos. Hai vellos entre os matorrales. Mirando, que pasa? Claro. Bueno, pois eso, non sei, podríamos pasar aquí todo o programa, verdad? Bueno, eu para min, a tope, moi ben traballado a xente de Vigo, chaval, que non deixa morrer a... Ven que hai unha falta no seu concello e din, aí voi, lo arreglo. Sí, señor. Ou poñería a Abel Caballero a traballar a xente para dar este servicio público. Ti crees que hai ahora mesmo un funcionario de picaderos? Sí. No concello, iba a salir a nota de decir, perdón. Poderíame dar un mapa de picaderos? Aí, aquí ten. A información de turismo, non? Que sempre hai unha cabina de información turística. Non se pode ir, por favor? É como é de Vigo, dache o mapa e as cousas onde hai están marcadas con LEDs. Claro. E el umbreche. Claro. Ou cunha cara de Abel Caballero que pon música e luz. Moi ben. Música e luz é un bo eufemismo para follar. Cariño, esta noche música e luz. Podemos chamar así de agora en diante, no todo. Música e luz. Vale, música e luz. A Que ver se non se acorda. sábado música e luz. Vamos que daqui a moza para música e luz. É moi fino, A ver se Abel Caballero xa sabía o que iba a pasar o que pasaba en Vigo e por eso dixo música e luz, a follar todo o mundo. Vou contar unha historia que non debería contar. Un amigo meu unha vez... Pensei que iba a dicir, vou contar unha intimidade. Que susto. Que va. Sabes que cando tes 14, bueno, entre 12 e 15 anos, teus pais ainda non controlan ben o que ti entendes e o que non entendes. Ajá. Entonces, unha vez parece que estaba na cociña o meu amigo e dixo o pai á muller, hoxe a noite hai travesía. E dixo a muller, non que está o semáforo en rojo. E el meu traumatizado ao día siguiente a clase. E os pais pensaban que era como, somos a Gestapo, nadie pilla os nosos códigos secretos. E o pobre rapaz, en plan... Este é un bo consello tamén, padres, cando pensades que o rapaz non entende, sempre entende máis do que pensades. Sí, incluso entenden demais, así que tende cuidado do que falades. Travesía. E por supuesto, rapaz, que sepades que vos nais saben que vos masturbades. Vale, pois hasta aí queda. Vale, outra cousa. No programa anterior tamén falaches de Cantabria. Que non sabías que pasaba con Cantabria. Que pasará con Cantabria? Que non tiñas información sobre Cantabria. Pois aquí, quisquillos aquí, outra vez. Outra vez quisquillos aquí? Sí, porque creo que vai vendo o programa e según vai vendo que hai que comentar algo, ele deixa o comentario. Como ten que ser, vos comentade todo. Canto máis comentarios, mellor. Entonces, pois en Cantabria, un día fun a astillero como en Quinendios. É toda a información que nos chegou en 15 días sobre Cantabria. Gracias esta mañá. Que dá máis razón. Sí, que seguimos sin saber nada. Que o sitio está guai. Vale, vas e comes de puta madre e fora de aquí e tal. Non levantan sospechas. Os cántabros. Pois sí. Tanto va el cántabro na fuente. Seguramente xa vi este chiste. Creo que sí. Vale, ti queres contar algo máis? De que? Da tua vida ou algo. Se non empezo con noticias que teño que dar. Eu creo que non. Vale, pois vou falar eu. Teño aquí unha noticia. Tes unha noticia? Ides a flipar. Teño aquí, pasou unha cousa esta semana increíble. Chegoume unha multa do DGT. Outra vez volvo a ser o meme de como se chama a chaval? Pilar Rubio. De Pilar Rubio. O meme de Pilar Rubio, soy yo. Outra carta do DGT. Ti parece normal? Sí, vendo como conduz. Por que? A ver se alguén me pode explicar unha cousa. Por que sempre che pillo o radar nos sitios onde sabes que hai un radar? Alguén me pode responder isto? Eu quero dicir, eu sei que o radar está aquí. Por que me multas o radar se eu sei que está aquí? Porque eres tontísima.
Outra vez, a unha persona pasoulle que multou nun radar, o sea, foi a tomar unhas cañas a Padrón, o radar multou na ida e multou na volta. É normal eso. A persona eres tú. E depois, se sei que hai un radar fijo aquí, por que me multa ese radar? Porque Pregunte sin responder. Misterios da vida. misterios misteriosísimos, pierde plomo. Outra pregunta. Que non deas golpes, que se colan no micro. Por que nas multas non hai 3x1? Que alguén me responde. 3x1. 3x1? Que joder, multenche 3 veces, pagas unha. Porque non está feito, non é como no Carrefour, non é para animarte que inculcar Non é a lei. Black Friday. Non é en plan, fai máis multas e pagar menos. Non hai Black Friday nas multas. No. Como fago agora con isto? Que fago agora con isto? Quen lle mando agora isto? Coño, págalo. Xa? Pero non me parece correcto. Pois protesta, aí tes unha cámara. Non, vou pedir perdón, porque eu sou unha ciudadana de bien, e eu cando me equivoco pido perdón. Entonces, señores policías, arroba policías, DGT, Ministerio de Hacienda y Cultura, Deputación Agrónoma, quero pedir perdón, porque me chegou unha multa, entonces quero disculparme. Sei que non está ben ir a un pouco máis da velocidade permitida, que foi unha equivocación pola autopista, costa abaixo, e claro, xusto casualmente os radares están nas costas abaixo, entonces paseime un pouco e chegoume unha multa por miña equivocación 100% pura e dura, mía culpa, que che dicir? Por mi culpa, nadie máis. Entonces eu quero pedir perdón, lo siento. No volverá a suceder nunca jamás, policía. Gracias y perdón. Porque pidas perdón, non che quitan. Pois que lle den polo cu! Me cago en día. Como se pode ser unha persona tan burra que a parte... Deixa-me ver. Non era moita diferencia. Era costa abaixo, e este rollo... E bueno, eu que sei, que tamén... No coche de tua aina, por riba. Sí. Pero, oye, puxen o meu nombre pajeina eu, Moi como bien. un adulto funcional. Hostia, pero esta hora... Sabes que pasa? Viñer de traballar. Viña de traballar, era venres, e tiña gana de chegar a pa a casa. As multas o viernes vindo de traballar tiñen que nas que quitar todas. Teñen que prescribir, joder. É venres, a última hora viña de traballar, tens unha gana de chegar a casa que Home, ni por Dios. supuesto. E por ir 5 km ou 10 de máis tampouco, a ver. Ou 15 polo que leo aquí. Non, era unha diferencia insignificante. A verdade é que por 15... Bueno, importe 50% con reducción. Non, xa está pajo, 50. Quero dicirle todo, xa está pajo. 50 euritos. Xa está pajo. Porque eu non quero deberlle cartos á DGT e sobre todo porque quero que me quiten a mitad do que vale. Entonces eu sempre pago cando teño que pagar. Eso foi o que máis te animou, verdad? Eso foi o que máis me animou a pagar. Porque tivo unha boa oferta. Sempre se tirou moito. Eu todo a que me metan multas porque a pagar pronto pagas a mitad. Entón eu gustame as ofertas. Entón, esta semana, méteme unha multa a DGT, chámanme da radio para dicirme que non teño nin puta idea sobre as panxoliñas. Eu que lle fixen ao mundo, joder. Todo me sale mal. Porque vives moi rápido. Tanto no coche como para opinar. E opinas sin pensar e venche co das paixoliñas. E por no coche vas aí como un Fittipaldi. Bueno, Fittipaldi tampouco, tamén é verdad. Bueno, pois nada. Eso. Que excusa lle poderías poñer se che paran? Que excusa poñerías para que non te multaron? Que excusa poñería Se en vez de ser de radar, que o radar é unha inteligencia artificial, é un ordenador, non ten sentimientos. El ve, a partir de 34 múltalos a todos. E el, multa, non hai un raciocinio. Ti para o guardia... E tampouco. Sí, o guardia pode falar, pode dicir, o que sei. Da que ven... Unha frase que funciona sempre, para cando tens que pedir perdón, lo siento mucho, non volverá a ocurrir. E el mirache no maletero e se levas escopetas, deixache ir. Dixo eu, diría, sí. Ti vas a toda a leche, non me dis... É que xogo no Real Madrid e empezar o partido. O siga. A Benzema funcionaba aí. Claro, eu non sei. Ti poderías dicir á Guardia Civil é que teño que ir a falar mal das panxoliñas. Puede continuar.
Por exemplo, sí. Eu, ostra, a mí patou agora con Guardia Civil esta semana que levaban 2 veces que me paraban e preguntan, ¿es tuyo el vehículo? Y digo, a verdad que, bueno, a medias co banco, pero... Me alegro de que preguntes. Hace mucho tiempo que no tengo una conversación con unha persona. No, y entonces dije, bueno, puede continuar tal, pero vi os que levaban a máquina de soplar. Ajá. Empezou a molestarme. O sea, Como? que de cubatas que me teño zumbao eu, non dou cara de que poidera borracho no coche. Xa. Xa nin, e esta semana pararon e me dixeron, sople usted aquí. E ti bien? E eu, así me gusta, joder, que se sospeche de min, eso me gusta, que a xente diga, pera, que se ten pinta de alcohólico, aí é onde me gusta, non que me chipara a Guardia Civil, que me a Guardia Civil, non, sigue que tienes un pringadillo, ti que vai facer nada mal. É verdad. Non me gustou nada, É verdad. Vou comprar un alerón a chegar a casa e puñer ao coche, porque isto é unha porquería, que non me para a Guardia Civil e me fai soplar, de que ides, monas? Por certo, nunca lle fajadas bromas á Guardia Civil. Sí, non lle saben gustar. Non. Ti queres contar algo mal, sigo contando as miñas tragedias. Que eu non teño vida. Ah, pois eu sí que teño. Teño outra carta. Eres a única persona a que lle vai o carteiro. Na miña casa non Teño me outra chegan cartas. carta. A miña nai xa lle dá vergonza e empezou a darlle explicacións ao carteiro. Síguenme chegando cartas en busca de Jonathan. Para os novos chicoritas, que seguro que hai moitos novos chicoritas, Jonathan é un fulano que me estafou 30 euros nunhas entradas para un concierto e esas entradas nunca chegaron, Jonathan. Tú lo sabes y yo lo sé. Y la justicia no lo sabe. No, a justicia estaba bien para sopla ya. Entonces está a justicia que me mandou unha carta, a señora justicia. A señora justicia. A señora justicia mandou unha carta. Manda pola mañan porque justicia pola tarde non suele ir, Entonces di que nada, que siguen buscando. Ah, sí? Sí. Que andan a cachear por él. Pero claro, eu xa lle dixen, eu se queredes mandamos a miña nai. Porque a miña nai cando vai en contra. E eles levan 3 anos ou 2 buscando por un fulano que me estafou as entradas para un concerto e non aparece. Se vai a miña nai, encontrou. A la primera. A la primera. Seguro, Seguro. O primeiro que trae a miña falle de comer. No, pero parece que a justicia sea como os chicles. Como? Que che manda un papelito que pon sigue jugando. Entonces están aquí que andan en busca de... Porque eran 2 ao final os que me estafaron. Son tan lista que fixeron falta 2 para estafarme. Sí, muitísima falta. Entonces, eu non sei se o contei, que hai un que se chama Jonathan e outro Dionisio Javier. Dionisio Javier. Dionisio Javier. Dios, Dionisio, como o de Camela. Oh, A ver se vai ser o de Camela. Non é Dionisio. sí. E Jonathan debe ser o outro do piano. O Dio... O- Será o Dioni que me estafou, o Dioni, o que roubou o Eran carro só. entradas para Camela. Eso permanece na miña intimidade, non teño por que contalo. Con dicir que non, xa está. Eu creo que vai chegar un momento, Jonathan, que vai deixarnos un comentario en YouTube e dicir, hombre, no, era eu. Pago xe un bizundo de volta. Onde vamos os teus 30 euros xa se compraron porros, xa gastou o que vendía os porros, xa deron a volta ao mundo. Entón, eso, todo desgracias. A verdade é que non che pasa unha adre. Pero como non teño conocimiento de todo, non son consciente do que pasa, entonces non me importa. É o bo de ser burrísima. Deberías empezar a xogar ao comunio, a ver se consigues facer un equipo xeitoso. É ter de Polo que... menos eres feliz con eso. Hai que meter cartas, sí. No. Logo xa me está empezando a interesar. Bueno, vou che contar outra cousa graciosa. Ah, no, mira, mandaronche, por cierto, A min. a ti mandaronche un vídeo. Unha persona, outro chicorita noso, mandouche unha mensaxe, un vídeo, ás 7 da mañá, mandounolo... A 7 da mañá pode ser moi temprano, moi erótico. Ti que prefieres? Que xa erótico. Bueno, non creo. Mandaronnos un vídeo, uns chicoritas, que din a seguinte mensaxe. Pongo cara de tonto. No. Pongo cara de tonto. No. Boa noite, Trajaita. Mira, este é o Diego do Central en Tui. Baja autónomo e nómina como a ti. A ver se vienes un día por aquí a tomar uns cacharritos, vale? Un saludo. Tú e a chica esta que non é Esther Esteves, a outra, a graciosa.
Bueno, resulta que están ás 7 da mañá... Podesme traducir que non falo 7 da mañá en gallego, non esa traducción así, mas... Son dous amigos que ás 7 da mañá, un sábado, acordouselles por poñerse a falar que hai unha persona que é autónoma, pero a vez tamén está contratada como a ti. Ostras, un saludo a esa persona. Claro. Ya somos dous idiotas en Galicia. Claro. Entonces querenche mandar un saúdo. Pues. E despois que un saludo tamén para a chica esa que non é Esther Estevez, que é graciosa, que entendo que son eu. Xa é a terceira persona que me di que parezco ser que me confunde cando dixo eu, Sí. Sí. Ao final vai ser verdade. Ao final, agora fa correa. Dixo eu. Un saludo para estes chicoritas que queren invitar a cubatas, que sempre se agradece Sempre se moitísimo. agradece, sí. E que era en Tui? Creo que sí. Pensei que ibas dizer algo Non, máis. porque a Tui vas calcar día, porque pasa cosas en Portugal, parece aí un momentinho. A verdade é que sí, vas á feira e depois paras a tomarlle ali algo con eles. Outra cousa que te vou contar moi graciosa para acabar un pouco este programa. Especial cosas malas que lle pasaron a Carla. Cousas malas que lle pasaron a Carla nestes últimos 15 días. Podríase chamar así este programa. Pero pasou unha cousa graciosa e bonita. Ai, e divertida. non me lo creo. E vamos a deixar o programa con esta mensaxe de miña nai, a miña santa nai, un día pola semana, ás 3:30 da tarde, mándame un WhatsApp e dime: teu pai deixa a Leo, ao meu can, na sala e ponlle a tele sempre con isto na televisión. Mira, ponlle vídeos de imágenes de cans ao meu can. Entón o meu pai deixa ao Leo sempre no sofá, tapado cunha manta vendo vídeos de cans. Que che parece? Fatal, porque teu can odia os outros cans. Bueno, pero está entretenido. Entonces, bueno, parece unha mensaxe bonita e divertida para pechar todo este cúmulo de desgracias. Que che parece? Un pouquinho como o que facemos nós con Instagram, non? O que? Porque os cans todos son bonitos. Pode ser que teu pai lle poña cans para que se erotice o teu pai. E está aí o cadelinho en plan, mire. Uepa! Traviesa ese. E dalle like. Dalle like. E dille, cachorrita, queres vir a oler meu cu? Di. Ligan así os cans, non? Sí. Queres vir a cheirar meu cu, perra? Así ligan os Eso cans. é educación. Educación. É como Ti crees que os darse a man. cans lle diría non te vayas con esa que sea moi humana? Non, ao revés. Moi persona. Sí. Esa é moi persona, moi persona. anda con todos. Toda persona. Que os cans fan eso, Eu creo que sí. Está moi de moda en internet o rollo de ti darlle un can ao teu nombre, pero nunca lle dixeches o teu. E entón a xente fai vídeos dicindo, oye, que sepas que me chamo José Carlos. Que nunca che di, porque a verdade nunca lle dixeches. Que carallo sabes? Sabes que pasa? Que o meu can importa unha merda. Bueno, pero hai outros cans que O meu can ten todo o malo dos cans e todo o malo dos gatos. Ten o cheiro dun can e o que non lle importa nada dos gatos. Entón está a mezcla das dúas cousas e por eso, claro, tanto, porque é un ser deleznable, e a min os seres deleznables gustanme moito. Por eso fago o programa contigo. Estamos dicindo que o teu can é unha mezcla dun can e un gato. Sí. O teu can é o auténtico gato can. Por exemplo. E certo día, chegou certo día de verán? Sí. Moi ben. Tal cual. Certo día de verán veo ao mundo un extraño animal. Gato can. Mira, gato can. iba a dicir que rematamos o programa con isto, pero non. Outra cousa que quero rematar o programa. Vas meter moito tempo aquí secuestrado? Non, só unha cousa máis, porque é unha cousa que necesito que nos axuden os chicoritas. Vas a cambiar a plaqueta da cociña. Non. Como facía a Pantoja. Resulta... A mí gustaría meter un club de fans. Non te vai a facer eso. Gustaría meter un club de fans como a Pantoja, para quen non o saiba, o club de fans da Pantoja, ibanlle facer os choios da casa, rollo, necesitaba poñer a plaqueta na cociña, pois aí iba o club de fans, sabes? Dabanlle cartos por cumpleanos, para comprar regalos, todo o rollo, todo eso, sí que é un club de fans bonito, joder. Un pouco acosador, un pouco chungo, pero... Acosadora ela. E eles iban ya a súa casa, joder. A traballar. O culpa é dela, que se lle ocurre. Sin vergüenza. O primeiro artista que en vez de dar, recibe. Pero iso que ocurre. Falando con miña avoa, dinme conta de que en Galicia hai unha cousa preciosa, unha tradición bonitísima, unha cultura que me volve tola, que é as frases tradicionais
que fan referencia ás aldeas do lado de forma despectiva. As frases estas de cultura pop galega que insultan aos veciños da aldea do lado parecenme maravillosas. Por exemplo, aquí en Dodro hai unha aldea que se chama Revixós. Entón está moi na mente da xente de Dodro dicir de Revixós, líbreme Dios. Facendo amigos. Facendo amigos, non? Hai outra aldea que chama Lestrove. Entonces, esta frase enfadábase moito o cura cando a oía. Que era... De Lestrove, nin bo porco, nin bo home. Joder, dices a tope, Pero parece precioso, porque hai moitas por toda Galicia deste tipo de frases. Entón, gostaríame que os chicoritas, que toda a xente que nos segue, que ve os nosos vídeos, que nos manden as frases en referencia a... as aldeas do lado e que se meten con elas, non de bo rollo, quero dicir que tampouco hai que enfadarse, porque seguramente hai das nosas aldeas tamén hai frases e non hai que enfadarse, non é? Seguramente que en Lestrove sí que hai vos porcos. Non, pero bueno, son frases divertidas, non? É que, bueno, hai pa todos, hai pa todos. Por mandade frases. Entón, gostaríame que as mandaran, non sei se ti sabes algunha. No. Tamén hai cancións, non, ti non queres estar. Tamén hai cancións, por exemplo... Vas cantar? Non vou Digo cantala, por marchar. vou recitala. Como era? Miña nai, non me casedes do Araño para baixo, que non quero ser veciña das pescas de Rianxo. Que quero dicir? Joder, con todo el cariño, que sabes, pero non sei, a cultura me parece moi bonita e moi interesante. Entón, gostaríame que nos mandaran ese tipo de frases. Non digo máis porque non me lembro máis, pero parece moi guai. Eu non sei. Eu só sei unha, que dicía meu pai. Como? Pero non quero que me partan a cara. Bueno, pero quero dicir que tampouco é malo. Bueno, non vou se enfadar, que meu pai sempre dicía padrón, padrón, en cada esquina un ladrón. Quero dicir que non hai que enfadarse, joder, pero quero dicir, son frases que se dicían antes e que, joder, mola, sabes? Na miña aldea hai unha, Cal? que é a aldea da Florida, e sempre se di os da Florida, vai a pirolón, chaval. Sí, dicías eso, tradicionalmente. Sí, é unha tradición que hai dos tiempos de antaño e... Non sei, a mí parece moi guai, quero dicir, que tampouco é enfadarse, bueno, é unha cousa bonita de que frases... E gostaríame facer como un recopilatorio das que se saiban por aí. Sí, por favor, No, mandade estaría todas as guai. que poidades. Eu creo que sí. Me parecen moi divertidas e hai que ter sentido de humor, non como o tipo dos panxoliños. Joder, que trauma coller. Va a estar no lecho de muerte. Que ale no Manuel tiene últimas palabras. Putas panxoliñas, me cago en su puta madre. Ai, bueno. E nada, que aí queda isto. Vale. Pareceme fantástica. Isto cuidado que houve xente que se lle dou medallas Castelao por facer isto que quere facer ti, Non me jodes. É unha recopilación de cantigas e de cultura. A que faz cunha medalla? Sol- Tela que levar do peito, sempre. Tela que levar así colgada. Levala na chepa, roubancha. No, pero é chulo. A mí me parece moi bonito. Sí, chulísimo. Non Pero sei. estaba che dando mérito de que dijo, esta recopilación de cultura. É que como non estou de acostumbrada a que me des a razón, pois eu xa me defendo antes de que fales. Faz ben. Vale, que che parece se deixamos aquí o programa hoxe? Podemos despedir con unha panxoliña. Vale. O burrito sabanero. É que eu non sei, se cantas ti, xéjote. Non sabes o burrito sabanero? No. Bueno, pero primeiro despedímonos. Vémonos a semana que ven. Chausillis. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven. Voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. E ahora sí, 30 veces máis. Non me gusta nada, eso non é unha panxoliña. É un burrito. Sabanero, que é sabanero? Beben e vuelven a... Esa me gusta.